31 de marzo de 1961 en Madrid. 31 de janeiro de 1954, Teixeiro. Estado civil, divorciado e hijos, tres fillos, tres varones. Divorciado, una filla. Cole Santa María del Pilar, en Madrid. Pues ingeniero de caminos, canales y puertos en la Escuela Técnica Superior de Ingenieros de Caminos de Madrid, de la Universidad Politécnica. La Salle, y luego estudié económicas, pero no rebaté la carrera. Pues a mí la Plaza de la Pescadería Bella pareceme o sitio mejor para descansar después de una visita o casco bello, para leer un libro, para tomar un refresco, para esquecer a voraxine do día a día. Bueno, Alameda é un lugar entrañable para todas as persoas de Santiago. Podía ter escollido moitas outras, como podían ser a Quintana, ou como podía ser o Parque Eugenio Granel, ou como podía ser o Parque de Galeras. Calquera deles lugares entrañables para mí, pero este posiblemente é dos entrañables o que está máis necesitado de unha intervención. Pois a verdade é que un neno pois normal, pois con moita vida familiar, con moita vida na casa, posto que como nacín estudé en Madrid, o que todos os estudos máis a carreira, a verdade é que non tiven ocasión de andar polo mundo adiante, non? Pois probablemente xa era algo tímido, non moi sociable, pero un neno normal, cunha niñez feliz. A verdade é que teño que agradecer aos meus pais o que posibilitaron que teña esa lembranza dunha infancia feliz. É difícil para un definirse de como era de neno, porque todos temos unha visión idealizada. A mí me parece que era un rapaz bastante normal, me gustaba xogar ao fútbol, me gustaba moito ler, sobre todo tebeos, bueno, eu creo que era un rapaz bastante normal. Na adolescencia desenvolveuse moitísimo máis a miña afición pola lectura, e o que era unha persona moi preocupada por multitud de temas religiosos, filosóficos, políticos, sociales, etcétera, etcétera. En esa época, de feito, a afición deportiva ao fútbol desapareceu e dou lugar a ser unha persona moi inquieta, moi preocupada por todo tipo de cuestións, xa digo, sociales, lingüísticas, históricas, culturales, de todo tipo, filosóficas, religiosas, dáballe moitas voltas a todo. Pois a verdade é que procuro levantarme cedo, 7:30, incluso algún día da semana, aproveito para ir ao ximnasio ás 7 da mañá, co cal levántome ás 6:45, fago ese exercicio diario 2 veces por semana. A verdade é que tamén vou para a cama cedo, teño a sorte de dormir rápido e ben. Eu normalmente, eu sou unha persona bastante organizada, procuro irme para a cama en torno ás 12 da noite, me gusta ler sempre antes de dormir, media hora ou 3/4 de hora, dormirme en torno a 1, ás 8 da mañá, a hora fixa que teño para levantarme. A veces me levanto un pouco antes, si desperto, pero me gusta levantarme ás 8 da mañá, e sábados e domingos fago un esforzo e me levanto ás 9. Bueno, pois o deporte, agora menos o running e máis as andainas, pasear, coñecer a natureza, pasear polo campo, ler un libro, ir ao cine, bueno, estar cos amigos, aficións normais, nada, facer alguna viaxe, inda que non gustame coñecer os sitios, pero dame moita pereza iniciar ese percorrido, non? Sempre lembro as viaxes que fixen, pero a verdade é que o momento do arranque sempre é complexo, porque a verdade é que onde estou mellor é na miña casa. Gústame moitísimo ler, gústame moitísimo andar, disfruto moitísimo andando, de feito, cando podo, me gusta salir a andar 3 ou 4 horas dando voltas a Santiago, subindo a Cidade da Cultura, subindo a Pedroso, facendo camiñatas por diferentes sitios, o disfruto enormemente o de andar. Desde o punto de vista de outras aficións, me encanta o cine tamén, a lectura, tamén o deporte me gusta ir a ver algún partido de fútbol de vez en cando, partidos de baloncesto,
fútbol sala, me gusta todo. A deslealdade. Non teño fobias que eu coñeza, polo menos. Bueno, salvo comer bacalao, pero non é unha fobia, simplemente que non me gusta. Pois a verdade é que agora mesmo, a parte da música clásica, as óperas, Manu Carrasco. De todo, música clásica sobre todo. A mí reconozco que Beethoven me encanta, Mahler me encanta, Vivaldi me encanta. Bueno, también me encanta xa la música clásica, pero escoito de fondo. Pois a verdade é que teño, non teño a costume de ver moitas series, pero unha das derradeiras que estiven vendo é Good Fight, que é unha serie sobre un despacho de abogados en Estados Unidos, especialista en temas complexos e complicados, un despacho con moita sensibilidade social de abogados de negros que contan cunha nova socia que é dun bufete de brancos e é interesante ese mundo da xudicatura americana, ¿no? Moi movido. Bueno, a última serie que vi foi Fariña, reíme moitísimo polas paisaxes que ademais non eran de Cambados, polo acento e pola forma de falar da xente, polos actores e o papel que desempeñaban e, sobre todo, polos personaxes que aparecían ali, que eran tal cual. Non sei, non os conocí personalmente a ningún deles, pero tal cual país. Paisanaxe puro e duro, verdad? E que me reí un montonazo con esa serie. A verdade é que levo tempo sin ir ao cine, gustame moito o cine. Creo que das derradeiras que vin foi Palmeras na neve, pero que é interesante o respecto de Guinea, ¿no? Dunha familia de Huesca que vai a Guinea a medrar, ¿no? A película preferida, sin dúbida, en canto á música, o tema é Mar Adentro. As dúas últimas que fun a ver foi unha referida á vida de Churchill, que era o instante máis oscuro, que me diverteu moitísimo, e outra que era de uns anuncios nas aforas dun pueblo que poñan, non me acordo o título, que era graciosísima, era unha... Pero non... Tres anuncios nas aforas, que era unha película divertidísima. Hai tantas películas favoritas que non sabería decir unha en este momento. Pero bueno, todas as de John Wayne, non sei se é moi correcto decirlo, pero en xeral, a Diligencia, por exemplo, de John Ford, me parece unha película, para mí, casi insuperable. Libro favorito, Antes que anochezca, de Reinaldo Arenas. Cal estou lendo? Pois a verdade é que agora acabo de rematar un libro que chamase Momentos Estelares da Humanidade. Pero agora non comecei un novo porque teño que centrarme na campaña electoral. Cando remate, collerei algún. A verdade é que lín tamén As Hijas del Capitán, interesante en relación coa emigración galega en Nueva York. Bueno, eu a verdade é que procuro... Antes non leía tanto, agora leo máis. Estou lendo, acabo de estar lendo unha novela de Ramírez, dun gran escritor nicaragüense, que acabei estes días, divertidísima, que non me lembro ahora moi ben do título. É referida a un antigo policía, ahora convertido en detective, na Nicaragua sandinista, unha historia sumamente entretenida e divertida. Me gusta tamén moito a novela negra, tamén o último libro que leín foi o de Manolo Portas, reciente premio Otero Pedrallo das Letras Galegas. Bueno, a mí me gusta ler en galego, en castelán, moito me gusta a novela negra, pero tamén a novela histórica, me gusta de todo tipo. Libros de historia, tamén ensaios, é difícil, teño moitos. Ademais, hai algún que prefiero non mencionar, porque sempre dá lugar a un certo cachondeo. Digo xa en privado, despois. Vale. Lubina Sal. É o único que cociña. Non, defendome perfectamente na cociña, ainda que non dedico moito tempo a ela. Claro, Lubina Sal é bastante... Lubina Sal non ten moito mérito. Bueno, tens que topar unha boa lubina e tens que topar o punto, cuidado, e facer a mayonesa. Porque non hai unha lubina sal sin mayonesa. Vale, ben.
Sin pataca sí, porque hay que mantenerlo tipo. Va, más bien regulín. Soy una persona de cocina rápida, cosas muy sinceras, ovos fritos, tortilla francesa, un arroz, cosas de ese tipo, una hamburguesa, cosas en fin, muy sinceras. Porque a mí no me sale a tortilla francesa, no me parece que eso dé para ninguna cosa, para presumir nada. Pues la verdad es que veraneaban a Rías Baixas, pero ahora levo tiempo veraneando en Santiago. O Barbanza. A mí apaixóname o Barbanza. Por todo son, Ribeira, es un lugar para perderse. Bueno, veraneo poco. Normalmente estoy en Santiago todo año. Cuando puedo, pues cojo un coche. Me gusta ir a Portugal. También en alguna época me gustaba viajar, sobre todo con mi hija. Hicimos algún viaje, pues a Turquía, a Egipto, a diferentes países europeos. Me gusta viajar, pero yo no soy mucho de veranear. En todas las cuestiones, porque por las mis características tengo un problema con el sol. No puedo tomar mucho sol, tengo que estar con factor protección total. Cada hora, bueno, una lata estar en la playa en esas condiciones. Entonces, o do veraneo para mí es un veraneo cultural. Pues para un domingo en Santiago, comenzar por la mañana una carrera, 6-7 kilómetros. Luego después ir a coger a prensa, leer, por supuesto, el Correo Gallego, también el resto de la prensa, que es importante escuchar y leer el resto de las opiniones y tener información, tomar o aperitivo, por ejemplo, no entre pipos, o, que está abierto los domingos, hay muchas otros cafés, sitios para tomar o vermú, pero puede ser un acaído, insisto, porque abre los domingos, no es por hacer propaganda, que también. después comer tranquilamente, dormir a siesta, es importante o domingo, y luego después pues hacer alguna lectura o pensar en la programación de la semana siguiente. La verdad es que prefiero o sábado o domingo para disfrutar y para olecer. O domingo por la tarde es un día más triste, ¿no? Bueno, también si xoga o compost, pues ir a ver xogar o compost. Bueno, plan perfecto para domingo en Santiago. Para mí, subir a Pedroso, dar una vuelta a ciudad, ir a comer con mi familia tranquilamente y por la tarde dar otro paseo o ir al cine.